Fai mel e se te metes con ela pode ser que te pique. Sabes quen son? A abella. Teño as asas moi pequeniñas, son algo gordecha e saio de noite. Sabes quen son? A velaíña. Teño dúas asas, nin grandes nin pequenas. No medio das asas está o meu corpo, que é como un gusaniño. Sabes que animaliño son? Bolboreta. Son como un taladro pequeno de madeira. Ou me mata, ou destrozo tamén a roupa. Quero son. Couza. Son pequeno, teño alas e como follas das patacas. Escaravello da pataca. É máis limpio que unha mosca, come azúcar e pica as persoas. Que é que é? A formiga. Canto de noite, vivo nun buratiño. A xente quere me atrapar. Quen son? O grilo. Teño dúas alas, moi grande non son. E cando pico, ben che doi. Sabes quen son? É a mosca. Son pequeno, casi non se me ve. Corro bastante e son negro. Quen son? É o piollo. Salto moito pola erva e son moi pequeno. Mira que se me queres pillar, son un pouco traviesos. O saltón. Son como unha mosca. Fago moito dano aos animais e son moi pequena. Sabes quen son? É o tabán. Sempre estou patinando encima da auga. Estou en pozas e en ríos. É o zapateiro. Levantar, tic tac, tic tac, el ocho vai soar, tic tac, tic tac, témonos que levantar, tic tac, tic tac, el ocho vai soar, tic tac, témonos que levantar.